Bueno, pois nada, xa estamos na festa da malla. Hoxe, mallar, non sei, Vamos mallar igual que en Meira, levamos 34 anos facendo Algún unha día festa. chovería, non Sí, pasa xa nada. choveu máis veces. Nada, pero eu creo que isto vindo un do Grove escampa. Aparte, ainda estaba falando onte que hasta ahora, e mira que eu xa fun a algunha festa, nunca se suspendeu unha festa que eu fora. Que va, como va a suspender unha festa en Galicia. E esta auga que caeu non veu para fastidiarnos a nos, Veu veu para refrescar. para refrescar e para favorecer aos nosos veciños labregos, que tiñan moita falta de auga tamén. Bueno, pois mira, aparte, mirade, amigos da malla de Meira, con cerveciña propia. Como se chama isto? Eso chamase buñuelo. Buñuelos. Si, son típicos de Meira. E que por que se fan, ou en que época se fan, ou que levan? Facíanse para as mallas, porque nas mallas facías un descanso. Unha barrita energética. Sí, con un pouco de viño con gaseosa, iban fenomenal. Xa o probaremos despois na comida, mollamos o viño con gaseosa aos buñuelos. En Meira somos así, aquí dámoslle ao público tamén como se daba nas airas. Bueno, 34 anos, dixeches, non? Sí, nada máis e nada menos. Nada máis. Que 34. E é de interese turístico galego. Sí, desde 2006. E español aínda non. De momento non, Por pero ahora. todo se conseguirá. Que nos podes contar así un pouco nestes 34 anos, así algunha cousa, bueno, característica, algunha cousa simpática que houbera pasado, unha anécdota de algunha maneira? Bueno, anécdotas, pois hai as típicas da malla. Accidentes ningún. Accidentes non houve Accidentes ningún. ningún. Bueno, E despois, festa que se queira. festa que se queira. E ao final, queimada. Por aquí non se pode marchar un sin probar a queimada. Vai, é unha festa galega como é a festa da Malla de Meira, non pode ser sin queimada. E que grupos hai hoxe? A ver. Eu estou nos vendo, pero a ver se ti sábelo, Estou te facendo unha proba. E Volta do Agro, Volta do Agro, banda de gaitas, unha banda de gaitas de Meira, despois banda de acordeóns, ás de 4, acordeóns de Meira, ás 5:30 chocolateira. chocolateira, pero eso é de pa mollar os... Non, é o grupo Chocolateira. E depois temos os concertos de Fiandola e Ardentía, e despois a música que temos aquí é o 90% galega. Pero hai moita xente que lle gusta bailar un paso doble, Que gustaría por aí. algo. E para iso temos o do Muralla, que o encarga de ser deso fenomenal. E con eso, para rematar, a queimada. Hai un toque de queimada, temos o artista da queimada aquí. Aquí só facemos 45 litros máis ou menos 40, de que, sí, solo, 45 litros. para deixar bon sabor de boca despois dunha malla como esta, claro. A ver, entre os buñuelos, a cerveza e a malla, non sei se daremos chegado a lujo siquera hoxe, a dormir. Ai, pero falta o cocido. Como pero vamos facer unha pero malla eso en Meira? ímamos lo deixar aí para facer un descansito. Para facer un descansito hoxe cocido tradicional. E non podía haber un cocido si que viñera un pouco de fresco, porque a ver, un cocido a 40 grados tampouco presta. Non vayas pensar que a xente se pon de espaldas. Non protestan. Esos son ditos que dicen con calor non Con apetece calor. comer. Acércate por Bueno, a carpa. estes anos anteriores que tiven a oportunidade de participar, facía calor, e máis, sin embargo, metíanlle duro. Vaya. E o viño, non sei se habrá, que hai un grupito que trae viño de Barrantes aquí. Están infiltrando. Sí, bueno, ese é un arrimao. Sí, Un arrimao. Pois temos un viño da malla fenomenal. Viño da malla tamén, cerveza e viño da malla. Ese, Non, solo por falta, non sei xa o que por falta. Cocido, buñuelos, viño, cerveza, solo quedades vos para vir a probalo. Así que nada, tedes todo o día. Hai moito que facer. Hasta a queimada ainda quedan unhas horas.